Hoxe imos falar do galego en Cuba e da primeira revista que se publicou íntegramente en galego en América, que foi precisamente na Habana. Este querer facer presente o galego no mundo é algo moi parecido ao Punto Gal, que pretende que o galego teña un dominio propio na internet. Empezamos. No español de Cuba a palabra gallego ten 12 acepcións específicas e os rapaces chámaselles cariñosamente fillo, maruxa ou neno. E son de uso común de todos os cubanos palabras galegas como achantarse, beliscar, escarranchar ou magoarse. Isto é así porque Cuba é un dos países onde máis galegos houbo xuntos fora da nosa terra e onde máis viva se mantivo a lingua galega. Cando alí corría o diñeiro, os emigrantes galegos tomaron moi en serio non só a creación de escolas nas súas aldeas de orixe, senón tamén o impulso da lingua e dos símbolos de Galicia. Himno, bandeira e academia foron promocionadas dende Cuba. En Cuba editáronse numerosas publicacións, parcial ou totalmente en galego. A emigración a Cuba rematou en 1930, pero Neira Vilas conta que el coñeceu vellos de Matanzas, mariñeiros da Habana, cafeteiros de Sierra Maestra ou carboeiros de Higüey que falaban o galego acotío. Ben falado. O Centro Ramón Piñeiro, dende os seus primeiros anos de existencia, pois tentou recuperar esa prensa de que tiñamos aquí moi pouco. Facemos sempre edicións facsimilares, índices o máis completos posibles, estudos introductorios. A Gaita Gallega é unha publicación que está íntegramente en galego. No ano 1885, Lugrís e Armada Teixeiro levaron adiante esta publicación que é unha das pioneiras, ademais, da nosa prensa en Cuba. É unha publicación de cultura, lóxicamente galeguista de forma moi intensa, e que, sobre todo, ten un alto valor literario. La Tierra Gallega, fundada e dirixida por Manuel Curros Enríquez. Seguramente é a única que desaparece por razóns da censura. Esta edición facsimilar falta o número 1. Se alguén ten no seu poder ese buscado pero non atopado o número 1, que se poña en contacto co Centro Ramón Piñeiro. Galicia, fundada e dirixida por Vicente López Veiga, tivo unha xeira de case 30 anos. Este era un semanario ilustrado. Seguramente a circunstancia de máis interese pois é a contribución destas páxinas á creación da Real Academia Galega. Cal é o animal que comían Asterix e Obélix? Xabarén. A árbore que dá o pexego chámase? Pexegueiro. Ves como sabes? Xa ven que Cuba foi moi importante para Galicia porque dali veu moito diñeiro, viñeron moitas escolas, ali apoiouse moito a nosa bandeira, o noso himno, a nosa academia. É sorprendente que o galego influíse tanto no castelán de Cuba, pero é obvio que Cuba influiu moito no galego de aquí. Ten moita terra na Habana unha persoa que presume de riquezas que non son facilmente comprobables. Mais se perdeu na guerra de Cuba e a frase coa que consolamos a quen ten un revés para dicirlle que a perda aínda podía ser peor. Nos ditos hai moita historia. Préstenlles atención. Ata outro día.